Aulas de 25 alumnos, distancias de seguridade dun metro ou, no seu defecto, uso de máscara obrigatorio. Esas son algunhas das medidas incorporadas no protocolo da Xunta de Galicia para o vindeiro curso escolar. Un protocolo moi criticado polos representantes das AMPAs pola falta de colaboración na súa elaboración. Un protocolo que, primeiro, o máis importante que nin se chegou a falar ou a negociar cos pais, non cos familias. Estamos un pouco de convidados de pedra, a pesar de que a materia que se está falando é a seguridade e a educación dos nosos fillos. Partindo desa premisa que nós entendemos que nunha situación así, evidentemente, era necesario falar coas familias, preguntarlle cal era o grado de entendemento e de compromiso con unha situación tan complicada como que estamos vivindo e vamos seguir vivindo. Pois xa dende ese momento xa temos claro que é un protocolo que non conta con o noso apoio, non? Dende as AMPAs ven inviable a opción de respetar as distancias de seguridade nunha aula na que a ocupación máxima é de 25 persoas e non de 15, como aconsella o propio Ministerio. Estamos falando de rapaces de grupos de 25 que non teñen dentro dese grupo de 25 ningún tipo de control, ningún tipo de medida de prevención, pero que, claro, esos grupos de 25 son válidos no colexio, pero os rapaces non viven as 24 horas do día no centro de estudos, senón que teñen vida familiar, teñen vida social, teñen xogos, teñen compañeiros que non están nese grupo de 25. O presidente da FAMPA de Pontevedra asegura que o protocolo anunciado pola Xunta xoga coa seguridade dos máis pequenos. Ademais, dende esta federación lamentan que non haxa unhas medidas específicas no caso de detectarse algún caso positivo. O protocolo non deixa absolutamente nada claro, nunca sabe se hai responsabilidade da familia que manta o fillo con síntomas, que pasa se o fillo chega ao centro con síntomas ou non. Hai cousas moi preocupantes no protocolo, cousas que, dende logo, eu creo que son directamente reclamables nun xulgado, como que unha comisión de 3 persoas pase por riba do máximo órgano de goberno dun centro escolar que é o Consello Escolar. Non pode ser que un protocolo que non ten rango legal pase por riba dun decreto da Xunta, non? Eso é algo que che ponga, digamos, che abre os ollos e di, bueno, aquí algo malo, alguén non entende como funciona isto, non? A única solución para garantir a seguridade dos máis pequenos pasa por investir máis diñeiro, algo que parece que non está disposto a facer a Administración Autonómica. Evidentemente, todo pasa porque vamos ter que gastar máis cartos, é dicir, isto é unha realidade visible. Probablemente teñamos que desdobrar aulas, probablemente teríamos que ter medidas de control nos centros de ensino, tomas de temperaturas obligatorias rapaces, seguramente deberíamos ter medidas de prevención dentro das aulas. No caso de non ampliar as dotacións económicas, moitos centros poderían quedarse sen comedores escolares durante o vindeiro curso. E nos vemos abocados ao peche, porque é imposible manter comedores escolares con esas medidas que propón o protocolo.